Este é o estado actual da rúa Revolta en Castiñeiras. Os veciños denuncian as deficiencias que presenta o firme, que carece de beirarrúas, e no que existen numerosas zonas estreitas polas que un vehículo ten dificultades para circular. A pesar de terllo solicitado en máis dunha ocasión, e mesmo aprobarse en pleno, a actuación aínda segue pendente de executar. Hai 3 anos foi aprobada unanimidade en pleno e seguimos desde hai 3 anos cas mesmas carencias que temos aquí. Incluso o veciño de aí de riba, se vedes aquí esta curva que non pasan os camións, que non pasa isto, nin a unha ambulancia, nin nada, se ofrece voluntariamente para darlle o margen de 4 metros, 2 metros que é o que lle corresponde da mitad da carretera para dentro. E ali arriba tamén hai unha pedra ao lado da casa que tamén se ofreceu voluntariamente a que lla cortaran para que poda pasar un camión de bomberos ou que faga falta. A situación agrávase aínda máis nas épocas de chuvia, xa que ao carecer de rede de recollida de pluviais, a auga baixa con forza pola rúa e dificulta o tránsito por ela. O BNG fíxose eco da demanda e levará unha moción ao pleno deste luns para que se acometa o arranxo urxente da rúa. É que ademais tampouco teñen os servicios que nós consideramos que deben ter todas as rúas, os servicios básicos. Non teñen, por exemplo, saneamento de pluviais. Entón, esta como ten unha inclinación considerable, cada vez que hai unhas choivas, pois esta rúa é intransitable. Os nacionalistas din que non é un problema novo, segundo eles é bastante habitual e responde ao desinterese do equipo de goberno polas parroquias. Que o Concello de Ribeira non é solo a cidade de Ribeira. O goberno tense que dar conta que non pode esquecer as parroquias como as ten esquecidas. Os veciños que viven nas parroquias teñen os mesmos dereitos que os que viven na cidade.